utilitario, como se chamaba daquela os autos pequenos, un utilitario podíase percorrer Galicia perfectamente. Unha só persoa que conducía e logo podía proxectaba, etc. Incluso podía vender as entradas, non sei. E aproveitar tamén, a parte de toda esta rede que hai, porque en todas as vilas teñen salóns ou teñen pequenos teatros, Viveiro, Muros, etc. Moitos que por aí teñen pequenos teatros que están aproveitados en toda o ano, igual teñen 4 ou 5 funcións. Entón, queríamos aproveitar eso e a rede de cineclubes que daquela se creara no Ministerio de Manuel Fernández Ibarne, aproveitar esa rede que era tamén xa moi intensa. E logo as asociacións culturais, asociacións culturais ou, colexios, etc. Esa era a nosa pretensión. Éramos quizá demasiado ambiciosos nese aspecto, pero era. E por que se frustrou isto? Pois porque nós teñamos coñecemento de que Adolfo Marsillac, o actor e director, daquela famosísimo director, porque xa estreara Tartufo e xa estreara La Puta Respetuosa e xa estreara, unha serie de películas que foron un éxito, e Marachal, que foi o mellor espectáculo de todos os tempos. Eu tive a sorte de verlo porque un amigo meu traballaba e conseguimos unha entrada. Estou me enrollando un pouco, vou abreviar. Entón, souben por un amigo que traballaba na compañía de Marsillán que Marsillán mercara un equipo en 16 milímetros con precio, por moi bo precio, porque aquela non tiña, que sabedes, que dali se mercaba moito máis barato que aquí. El tiña un equipo que quería desfacerse dele. Cando viñeron aquí a actuar na Coruña con Águila de Orasón, eu vine na Coruña, e Águila de Orasón citounos, este amigo meu citounos nun café e falamos, dice, eu teño un equipo que merquei en Canarias, quero desfacerme dele, dice, pois mira, nós aquí facemos cousillas e nos gustaríamos acceder a un equipo de 16 que ten xa outras calidades e dá Manolo polo que lle costar. Non tiña pretensión de facer negocio con nós, ni moito menos. Nos dixemos, danos un tempo, por favor. Dixenlle que estábamos aquí, danos un tempo e nos intentamos a ver se conseguimos eses cartos, que non eran moitos daquela. Pois, falamos con Cascaixas de Aforros, falamos con deputacións, falamos con institucións, empresas, etc., Colexio de Arquitectos, tamén, con outros varios, para que mercasen o equipo, pero para eles, e que non o cedesen a nós, prioritariamente, e a todos os demais equipos que houvesen, que tivesen interesados en... había para mí non me sigue parecendo aínda mala idea, ter un equipo que poden utilizar, non foi posible, e entonces ese tipo de distribución de teatro independente, sería cinema independente, frustrouse por esa razón.